señores, con todas vostedes, o PRO. Como ben saben, PRO é a abreviatura de profesional. Pois aquí o teñen, un auténtico profesional. Pero non porque viva do ciclismo, senón porque o vive. Vive o ciclismo. Vexan que extraordinaria presenza, que porte clásico, pectorais case perfectos, ausencia de barriga cervexeira. Aínda que... onde vas ir cos bares pechados? Pernas onde non habita nin unha soa gota de graxa. Todo músculo para esprintar cando sexa necesario. O PRO é PRO porque sí, porque o merece, porque o ten gañado a pulso, porque lle sae dos collo... Como ia dicindo, o PRO non necesita nada para ser o mellor. Vaya, case nada. Unha barrita enerxética de plátano, con moito potasio. Outra barrita enerxética de froitas do bosque, con menos potasio, pero máis rica. Joder, que boa está a condenada. Un xel, 2 xeles, 3 xeles. Guau, que pro. Ademais, as gafas ou lentes son último modelo. Os mosquitos tolean cando baten con elas. O reloxo sempre a punto para informar sobre pulsacións, quilómetros, altitude. Vaya, hoxe temos 7.000 metros de altitude acumulada. Bah, cago por eles. Subir e baixar, subir e baixar, subir e baixar. Xa parezo deportivo. Casco aerodinámico para reducir o impacto co vento e para tapar a calvicie. Porque os pros non son calvos, son intelixentes. Roupa marca Northboard, xentileza de Ezequiel Mosquera. Nun PRO non verás nunca, pero nunca, nada de Decathlon. Sería un sacrilexio. Un PRO compra todo en Oliveira Bikes, ou que ven sendo mesmo a tenda de bicis de Oliveira, pero en inglés queda moito máis PRO. Bici de 9.000 euros, unha Specialized Turbo Levo Expert Carbon. Bah, que máquina! E pesa menos que un par de calcetíns, que cho regala Oliveira, claro. Vaya, mira quen está aí. Alex Marque. Alex, que tal? Acordaste de min? Sí, home. Toni, temos ido a moitas carreiras xuntos. Merda, non se acorda de min. Home, Gustavo César Veloso, que tal, Gus? Gus, aquí arriba, que tal? Canto tempo, non? Sí, tanto tempo que ni me saúda. Desde que está en Portugal está como pirolado. Ezequiel, Mosquera. Nada, Ezequiel tampouco. Comeronlle a cabeza aos amigos de Martiño Noriega. Iván, Raña, Iván. Raña contra un toxo, cabrón, ti tampouco. Ainda vai ter razón a miña muller, que di que son un flipado e que no ciclismo non sirvo nin para coche escoba. Dios, é que parece que a estou escoitando, Tucho! Tucho! Onde vas, Tucho? Onde vas? Se me cortara a erva e me lavara o coche en vez de tanta bicicleta. Pero onde vas, tío, aos teus anos, criatura, onde vas? Toni, que Toni? Eres Antonio, atontado, ou Tucho, como moito. E con esa barriga que parece que estás de 6 meses. Ademais, xa me dirás para que queres ti tantos xeles, Tanto xel para que? Que despois non ves la ducha diante nin que che maten, porco. Xa dicían os AC/DC, fai falta hell. Si, a ti fai che falta moito, pero non deixe de comer.
Se te lavaras, porco. Ai, e a bicicleta de 9.000 euros. 9.000 euros, home, pero a ti pareceche normal. Por 9.000 euros unha bicicleta tiña que limpar a casa, facer a comida e levar os rapaces á escola. E así que viñeran da escola a axudarlles a facer os deberes. 9.000 euros, home, por favor, que me custou a min o Skoda Flavia 7.000. 7.000, por favor, con aire acondicionado e todo. Vai, que das ben vergonza. Atontado que eso pasa, anda, pasa e deixa que esta xente entregue os premios que é o que viñeron, Pro, o pro metíacho eu por onde ben sabes ti. Pasa, anda, pasa, e saca esa roupa que pareces Spiderman despois de comer un pulpo na feira de Amio. Pasa, roupa apretada, pero eso non podes nin respirar, criatura. Saca eso. Saca eso. Señoras, señores, moi boas tardes, noites. Con todos vostedes, Lorena Pose. Que tal? Moi boas tardes, noites. Como dicía Fede, benvidos un ano máis a Gala do Deporte de Santiago, do Concello de Santiago, unha gala que este ano chega a súa quinta edición, o seu quinto aniversario e que pretende, pois, como sempre, homenaxear os deportistas, as entidades e empresas pois que traballan a prol do deporte na cidade de Santiago. Un ano despois, como dicía, volvémonos a topar neste escenario, o mesmo escenario que en realidade non é o mesmo, é evidente que somos moitos menos que en edicións pasadas, hai máis distancia de seguridade, todos levamos postos unha máscara, en fin, bueno, evidencias, pero hai que destacar que a pesar desas dificultades, con un grande traballo detrás deste evento, pois volvemos reunirnos hoxe aquí no auditorio co mesmo obxectivo, como digo, que homenaxear o deporte máis os deportistas da cidade de Compostela. Así que imos intentar deixar un pouquiño atrás esas circunstancias, agardemos que temporais e centrarnos na Gala do Deporte, que é unha festa e como tal, pois o compre celebrar, que para iso estamos aquí. Lembrarvos, como todos os anos, hai establecidos unha serie de categorías. Son 12, engádense 2 mencións especiais este ano, paso a relatalas: deportista feminina, deportista masculino, os 2 de categoría base, deportista feminina e masculino, entidade deportiva, adestrador máis destacado, árbitro, árbitra máis destacado, patrocinio deportivo, actividade de acción social, deporte adaptado, entidade educativa e o galardón honorífico á traxectoria deportiva. Engádense esas 2 mencións honoríficas a 2 colectivos, neste caso o Obradoiro CAP, polo seu 50 aniversario, en xeral o deporte compostelán, pois para destacar todo o esforzo dos nosos deportistas e das entidades que defenderon o deporte pois con moita forza e moitas ganas no longo deste último ano que foi tan complicado para todos e para todas. Antes de avanzar máis coas categorías, cos premios, cos galardoados, gustaríame convidar o escenario a Ester Pedrosa, concelleira de Deportes, para que charlemos un anaquiño. Ester, recolles ti cuestións de protocolo. Un micrófono, por favor. Está encendido, creo. Probamos. Hola. Sí, escuítase ben a Ester. Ester, levas 2 anos xa, o segundo ano na Concellería de Deportes. Imaginabastes que desenvolver o teu traballo, ti que te estreabas, falábamos o ano pasado da tua incorporación ao Concello, atleta con un perfil máis técnico, imaginabas chegar a ter que desenvolver o teu traballo nestas circunstancias? Bueno, eu penso que non imaginaba a nadie vivir esta pandemia tan tremenda que estamos a levar neste momento e por suposto, eu como deportista nunca pensei que chegaríamos a este punto de ter que estar pechados na casa sin poder facer actividade deportiva. E como lembras ese momento en que o ano pasado, o 14-13 de marzo, nos piden que quedemos en casa, onde todo se para, a túa actividade deportiva como atleta, a túa actividade deportiva xa no eido profesional dentro do Concello? Como lembras ese momento? Bueno, eu acababa de chegar do Campeonato de España e cando cheguei xa se rumoreaba que podía ser que nos pecharan na casa. Tiña o Campeonato de Europa e nese momento saía que Portugal pechaba portas, non había Campeonato de Europa
E claro, de repente, pois eso, todos para casa, non podemos sair, nin siquiera a adestrar, ao aire, nin nada. Foi un momento, un mazazo. Como deportista foi un mazazo tremendo. Pensaba ao principio que podía durar pouco tempo, un mes, 2 meses, pero logo, co paso do tempo, xa veíamos que isto non tiña fin. E ademais que tes esa mentalidade de o deporte hai que defendelo, o deporte ten que resistir, hai que ser valentes. Como foi esa xestión, ese proceso de volver a arrancar, de empezar a abrir instalacións cando pasamos por tantas fases, houve momentos tan distintos, con necesidades tan específicas? Que traballo se fixo desde o Concello, Esther? Bueno, o Concello desde o primer momento quiso facilitar as cousas aos clubs e aos deportistas, pero as medidas tan estritas que poñía a sanidade non podía ser, e ademais tamén conlevaba un coste económico moi elevado para o Concello. Tuvemos que, bueno, o técnico de deportes e o equipo que traballa ali tivo que facer números, traballar mañán e tarde para poder encaixar todos os clubs no tempo, porque non podían adestrar todos, foi por fases, facer todo o que estaba na nosa man. En que momento estamos agora? Dicías que están introducíndose pequenas novidades, que vai haber cambios, falábamos esta mañá. Claro, cada semana Sanidade danos unha noticia, a veces para diante, outras para atrás, temos que facer cousas que a veces non queríamos, como, por exemplo, non deixar o público, porque non é que non queramos, é que require un pouco máis de esforzo por parte do servizo de limpeza, dos operarios que está ali na propia instalación, do control dos técnicos do Concello. É moi complicado. Creo que neste momento o que temos que mirar é que podemos facer deporte, eso é importante. Vamos a ir pasiño a pasiño e vamos a ir dando pasos seguros, que eso é o que creo que é o máis importante. Ti sempre tiveches ademais esa mentalidade, non? De que hai que ser valente e o pouco que se poida facer hai que facelo con seguridade, pero o deporte hai que defendelo. Sí, eu desde o primeiro momento, a pesar de que outras cidades de Galicia non abrían as instalacións, eu as abrín, sempre que me deixou Sanidade, tirei para adiante e puxen todos os medios que tiña ao meu alcance. Tamén quero agradecer aos clubs e as entidades, que eles tamén fixeron un esforzo moi grande, as federacións, que fixeron un protocolo moi estrito, e que gracias a eles ahora estamos nun momento que podemos decir que o deporte non é un lugar onde se vai a contaxiar a xente, é un lugar que ademais é facilitador para quen se poda contaxiar, para poder sair dese COVID con garantías. Que significa para Esther Pedrosa que se declarase o deporte como actividade esencial en febreiro deste ano, Esther? Pois, para min, eu creo que para todo o colectivo de clubs, entidades, de profesionais, foi un momento moi importante porque garantiza que haxa continuidade ca actividade física e co deporte e garantiza o traballo dos profesionales que hasta ese momento non estaban contemplados dentro de ese colectivo de pérdidas económicas. Creo que é un momento no que o goberno deuse conta de que o deporte é necesario, pero non só por a saúde, senón porque é un tecido económico que ten que perdurar e vivir, e non se pode deixar perder. E xa como último apuntamento, Esther, a Esther Pedrosa atleta, que retos ten agora por diante, agora que se retoman as competicións, que xa nos podemos empezar a imaginar en estadios, en pistas cubertas e demais? Bueno, eu creo que como todos, o meu reto agora é continuar, poder facer deporte, creo que xa é importante, e de caro ao ano que ven acudir a un campeonato do mundo de Europa se se poder celebrar. Bueno, moitas cousas por diante, un placer falar con Esther Pedrosa como sempre. Vou Gracias, facer Lorena. unha pequena mención antes de continuar co desenvolvemento da gala que me piden sobre as medallas. Xa fixemos o ano pasado, necesito a chuleta. As medallas están elaboradas polo escultor santiagués Suso León. Pídenme que describa un pouco o que é o proceso de elaboración. Foron realizadas nun proceso de fundición a cera perdida
Este proceso que significa? Pois que se fai un molde o que é a peza original, logo inxéctase en cera a alta presión, despois coas propias pezas de cera faise unha árbore de fundición, aí introdúcese un cilindro, despois inxéctase xexo e cal, cócese nun forno a alta temperatura, a cera calcínase e deixa, basicamente, esta maravilla que vedes aquí pendurada que despois iremos entregando a cada un dos galardonados nas diferentes categorías. Chamo a Federico, que non sei se se esqueceu de min, para que poidamos continuar. Moi boas outra vez, que tal? Hola. Dios, como está isto, Parece un entierro en Mazaricos. Cousa pobre. Cousa pobre. Ojalá, enchese todo aquí. Bueno, que tal? Como estades? Como vou esquecer de ti? Iso é imposible. Xa sei. Imposible, menos que cando me teñas que explicar como vai todo o tema dos playoffs a partir do domingo. Pero dasme tempo. Para a terceira particularmente, para a terceira división. Entonces, este ano as medallas non se foron comprar a Caneda Deportes, non? No. Este ano son de elaboración artesanal. Pensei que se repartía todo así. No. Moi ben. De elaboración artesanal. Imos cos premios. Parécese? Vamos alá. Mención especial 2020 para Obradoiro Cup, pola súa traxectoria durante estes 50 anos, levando o nome de Santiago ao máis alto do panorama deportivo nacional. Entrega o premio María Esther Pedrosa Carrete, concelleira de Deportes, e recolle José Luis Mateo, director xeral do Obradoiro. Perfecto. ¿Qué tal? Buenas tardes a todos. La verdad es que es un placer siempre estar aquí en este evento y más este año en el que tenemos una mención por cumplir 50 años de historia. Una historia ligada a la ciudad de Santiago allá por 1970. La verdad es que el nombre del club no pudo estar mejor elegido por los fundadores, Club Amigos del Baloncesto. Y esto es un poco lo que intentamos cada año, cuidar a esa familia obradoirista, inculcando unos valores desde nuestros equipos de categorías inferiores hasta el primer equipo. Este año, además del 50 aniversario, cumplimos la 10ª temporada consecutiva en la élite del baloncesto español, la Liga CB, algo que no había conseguido hasta la fecha ningún equipo gallego, lo que habla de la dificultad de la empresa. Y bueno, quería destacar, me cuesta hablar con la mascarilla, si hemos llegado hasta aquí, sin duda ha sido al esfuerzo de muchísima gente. Aquella gente que fundó el club, aquella gente que lo mantuvo en los momentos más cuando peor pinta tenía, de los que supieron coger las riendas posteriormente, de los trabajadores, entrenadores, jugadores que actualmente dedican su tiempo y también de los directivos y empresas que en este año de pandemia han dado un paso adelante cuando el club se vio gravemente afectado, ¿no? Todos ellos pues, han sido muy importantes en la vida del club, pero lo más importante de este club y nuestro bien más preciado es sin duda nuestros aficionados, a quienes estamos echando tanto en falta esta temporada. Ahora lo que tengo que decir es que me gustaría que dentro de 50 años el club pudiera recibir una nueva mención especial, porque eso querría decir que el club ha seguido peleando, superando adversidades e inculcando esa llama del obradoirismo que se mantiene viva. Lo que pasa es que para cumplir 100 años, primero hay que cumplir el 51, el 52, el 53 y así sucesivamente. Por eso, desde aquí, muchas gracias a todos los que están ayudando al club a que el club cumpla 51 años. Muchas gracias a todos.
continuamos mentres baixan o galardoado e tamén a concelleira de Deportes. Tempo agora para a mención a que facíamos referencia na presentación, a mención especial deste ano 2020, que é pro Deporte Compostelán polo seu exemplo de superación, esforzo e resiliencia ante os difíciles momentos que se viviron ao longo do ano pasado. Hola a todos. Gracias por invitarme a la Gala del Deporte. Mi felicitación es para todos los que habéis sido premiados y, por supuesto, quiero extender esta felicitación a cada uno de los hombres y mujeres que están practicando deporte en Santiago, porque estamos en un momento complicado, difícil, como bien sabéis, debido a la pandemia, y hasta en el mundo del deporte no se puede hacer todo lo que quisiéramos, pero esperemos que esta situación amarga pues se supere pronto y volváis a estar como anteriormente a este momento de la pandemia. Santiago, como bien sabéis seguro que todos, a lo largo de su historia pues ha producido, tiene muchos campeones, mucha gente que ha destacado. Citaré algunos así de manera muy rápida. Veloso, aquel futbolista que apareció jugando en el Vistalegre y jugó en el Deportivo, en el Real Madrid, estuvo en la selección española, se retiró en la Sociedad Deportiva Compostela. Pues también Tomás Reñones, otro futbolista de la SD Compostela que hizo carrera en el Atlético de Madrid, llegó a ser internacional. Por seguir con el fútbol, Verónica Boquete, que está, como todos sabéis, triunfando en distintos equipos a lo largo del mundo, alrededor del mundo, podríamos decir. Ricardo Aldrey, que me acuerdo yo en el baloncesto, un deporte tan querido pues en la ciudad, ha sido un hombre que ha destacado mucho. Como me acuerdo de Bernárdez, un ciclista que nos sorprendió a todos allá por los años 60 del pasado siglo, siendo cuarto en el campeonato del mundo de fondo en carretera. En el mundo del atletismo tenemos un Ángel Calle que fue recordman nacional de 200 metros lisos. Más cercano en el tiempo está Pedro Nimmo, también internacional y que estuvo en mundial corriendo el maratón. Y una mujer muy cercana de todos los ciudadanos, concejal hoy en nuestro ayuntamiento, que empezó con el atletismo desde muy jovencita, que llegó internacional a hacer grandes marcas y ahí está. Peleando, para ella no pasan los años y está todos los días, y si no todos, pues casi prácticamente todos practicando en deporte. No deporte compostelán penso que hai 3 etapas. No que atinxe a historia hai que citar o Compostela, que nos tivo bastantes anos na élite do fútbol nacional, e o fútbol o Lobelle. Tamén houve anos nos que o CDU estivo na élite nacional de atletismo con homes e mulleres e xunto tamén co tenis de mesa en colaboración co Arteal. Na actualidade, lóxicamente, que citar o Obradoiro, que é o que ten a representatividade da cidade, esperamos por moitos anos. Pero penso que tamén temos futuro. O futuro, o Compostela tira para arriba e temos a esperanza de que en breve tempo podamos ter outra vez un fútbol de primeira división. Pero hai que citar outros deportes minoritarios. Hai rapaces e rapazas que destacan en categorías inferiores incluso a nivel nacional e que se cumplen os itinerarios axeitados próximamente os teremos tamén a nivel absoluto, a nivel nacional e internacional. Pero para isto é necesario que desapareza a pandemia, que les permita entrenar con regularidade e que aumenten as axudas para, mentras están en esta época de progresión, se poidan dedicar con plenitud. Hasta que chegue a profesionalización e poidan ser autónomos totalmente. Eu quero animar a todos os nenos e as nenas para que practiquen deporte ao seu nivel, porque solamente unos poucos son os que van chegar e o resto que se seades felices entrenando e que poidades ser felices co deporte ao longo de toda a vosa vida. Non quero rematar sen felicitar e, sobre todo, agradecer a todas esas persoas que desde o anonimato
se dedican en corpo e alma a manter os clubes e as asociacións que son as que levan o deporte compostelán para adiante. Moitas gracias. Non están. Non están. Non están. Non están, pero están nos nosos corazóns. A xente corazóns. colleu moito gusto de falar polas cámaras. Ti agora dinche, hai unha reunión, non podo ir. Mentira, tes móvil, pois xa está. Pois baixa o Zoom ou o Skype e xa está. Pois nada, empezamos cos premios importantes. Imos alá, o primeiro faime a mí especial ilusión, pero bueno, pouco se falou do fútbol sala, Que pasa co fútbol sala? Están che deixando a ti a oportunidade, porque saben que coa seguinte mención tes ti un afecto especial. Pois mira, imos falar do primeiro premio. O primeiro premio é o Patrocinio Deportivo 2020. O premio ao mellor patrocinio deportivo 2020 é para Gerubex Ibérica SL. Entrega o premio Leticia García Chas, xornalista de COPE Santiago, e recolle o premio Andrés González, de Gerubex Ibérica SL. Hola, buenas. Bueno, nosotros agradecer al excelentísimo Concello de Santiago este premio. Para nosotros es un placer también estar apoyando al fútbol sala, en este caso al Gerubex Santiago Futsal. Es un club con prestigio, es un club que además tiene muy buenos profesionales ahora mismo que están trabajando duro para sacarlo adelante y pasar a tiempos mejores. Y bueno, nosotros solo decir que desde Gerubex Santiago Futsal, en este caso desde Gerubex, perdón, estamos encantados de hacer este esfuerzo y que queremos renovarlo por años venideros con ellos, pues de forma que, bueno, que el club pues consiga llegar a División de Honor algún día. Y bueno, y en eso trabajamos y eso, solo decir que estamos encantados y que para nosotros pues un placer hacerlo, ayudar al primer equipo y al fútbol base. Y nada más. Poñedes vos para a foto, por favor. Para a foto, sí, por aí. Sí. Aí onde pon P e desde abaixo non vedes, pero xa vos lo digo eu. Este tocouche no corazonciño. Este tocouche no corazón, sí, porque eu sei o que é buscar patrocinios para o Santiago Futsal. Ir a unha empresa e dicir, oye, poñedes algo de cartos para o Santiago Futsal. E algún dinche, iso que é balonmano? E non é fácil, pero bueno, aí estamos resistindo. Somos tamén outra das múltiples resistencias xa que hai hoxe en día. Pero mira o ben que fixestes. Efectivamente, desde o fútbol sala base aí creando xente nova, futbolistas novos, así que aí estamos, resistindo. Ese é o deporte que mola, o que venden de abaixo. Continuamos agora co premio a Actividade ou Acción Social 2020. E o premio a Mellor Actividade ou Acción Social 2020 é para a Asociación Deportiva Fontiñas. Entrega o premio Cristina Guillén, xornalista del Correo Gallego.
E ben recolle o premio Xosé María Diosfiz, presidente da ADB Fontiñas. Boa tarde. Como presidente da Asociación Deportiva de Baloncesto Fontiñas, quería dar as grazas ao Concello de Compostela nesta quinta gala do deporte, agradecer ao xurado que nos premia pola nosa acción social, que consideramos é un premio a unha trayectoria vital de moita xente, comenzando polos alumnos e alumnas que pertenecen á agrupación. Moitos deles, dende a súa fundación, fai 20 anos. Agradecer á nosa xunta directiva toda a súa dedicación e tempo para sacar adiante esta actividade que consideramos é moi importante no barrio de Fontiñas. 120 alumnos e alumnas forman parte dela, 11 adestradores e adestradoras e os socios e socias que nos acompañan desde hai moitos anos. Somos o único clube de barrio non só en Compostela, senón na comarca, comentar que non temos campo propio e intentamos cada ano que non sexa o último. E así levamos 20 anos. Comenzamos uns pais nais dos rapaces con 7 e 8 anos e agora temos alumnos dende os 3 anos ata os 35, en 11 equipos e medrando. Agradecer tamén a patrocinadores como Alcampo, Bartines de Outes e outros que, como consecuencia da crise, quedaron no camiño. Grazas a todos os presentes, o Concello e os grupos políticos de Compostela por pensar na Agrupación Deportiva de Baloncesto Fontiñas para concedernos este premio. Moitas grazas. A medalla é para poñer, Digo sobre todo para os que vindes agora, que é bonita, home, unha medalla. As medallas... Moito mellor así. E o diploma para enseñar, claro. Depende, porque a mellor igual pon outra cousa, pon chuletillas de cordero, 2,79. Sabe Dios. Graciñas. Bueno, iso é... Os que vaiades pasando a partir de agora, pois eso, poñede a medalla e tal. Bueno, quen vai subir agora non ten problema, porque o bugallo está feito. Así que imos agora co premio á mellor entidade educativa de 2020. O premio á mellor entidade educativa de 2020 é para a Universidade de Santiago de Compostela. Cando eu fui á universidade non había esas cousas. Non. Íbamos para o Franco. Era... Aí decía, aí ponte a nadar, fai o que queiras. Vivíase o exterior de outra forma, Fede. Entrega o premio, como dixemos antes, don Xosé Antón Sánchez Bugallo, alcalde de Santiago, e recolle o premio Antonio López Díaz, reitor da Universidade de Santiago de Compostela. Graciñas aos dous. Moi boa tarde, alcalde, membros da Corporación Municipal e a todos os premiados, un saúdo. O que teño que dicir, o que me toca dicir é gracias no nome da Universidade, porque ademais, cando se trata de deporte, non facemos nada máis que cumprir o que din os nosos estatutos, que é promover unha actividade diversa, integral e saudable entre toda a comunidade universitaria. E ese é o que tratamos de facer para que cada ano teñamos alrededor de 9.000 persoas facendo deporte nas distintas modalidades que compoñen a oferta da universidade. Pero os nosos estatutos din algo máis. E din que, ademais de promover o deporte entre a comunidade universitaria, debemos promovelo tamén entre a cidadanía en xeral. E aí, pois, eu penso que temos que tamén ser recoñecidos a colaboración que recibimos de todas as institucións, empezando polo Concello, pola Deputación, pola Xunta de Galicia,
que nos permiten poder manter o día as nosas instalacións e abrilas e ofrecelas para que toda a cidadanía poida tamén facer deporte, manifestando así pois un respecto pola diversidade, un respecto pola igualdade, que tamén son dos obxectivos que se buscan detrás desta actividade, e para seguir facendo realidade aquilo de mens sana, incorpore sano, que aínda sigue sendo un dito absolutamente válido nos anos que nos atopamos, en estas circunstancias máis aínda. De verdade, de corazón, moitísimas gracias e parabéns a todos os premiados. Moitas grazas. Seguimos agora co premio á entidade deportiva máis destacada deste ano 2020 e este premio é para a Sociedade Deportiva Compostela. Entrega o premio Manuel García Reigosa, xornalista da Voz de Galicia, e recolle o premio Antonio Quinteiro Canedo, presidente da Sociedade Deportiva Compostela. Felicidades. Boa tarde a todos, señor alcalde, Pepe Bugallo, don José Bugallo, Esther Pedrosa, conselleira de Deportes de Santiago e todos a Corporación Municipal que reconoceu o noso traballo durante este último ano e que estou aquí orgulloso de poder recollelo porque estamos dentro de unha cidade con un gran nivel deportivo en todas as disciplinas e que o Compostela sexa reconocido polo seu traballo, pois eso encheme a min como presidente de orgullo e traigo o agradecemento de toda a nosa familia do Compostela. Este premio, desde logo, que é un traballo de directivos, de xogadores, adestradores, personal do clube, pais, xareiros, desde logo de todas aquelas empresas e institucións que nos axudan a levar a cabo non só o Compostela, sino a todos os clubes da cidade, non? Eso non sería posible. Eso exíxenos un esforzo maior para seguir medrando. Iremos pouco a pouco, porque xa en un momento desde fai 10 anos, cando vin como presidente, pensei que podía ir isto máis rápido e non foi así, e dounos un paso atrás e nos fixo valorar. Sei que Mariano García, que ademais foi o meu profesor deportivo no Colexio da Salle, nos pideu que volvamos á élite do fútbol, a primeira división. Iremos con cautela e esperaremos poder dar outra alegría este ano, que estamos pertos aí da segunda fase, e poder dedicarlo a toda a cidade e compartilo desde logo co resto dos clubes e co resto dos clubes das distintas disciplinas que hai en Santiago. Sabemos do gran potencial que temos aquí e, ser reconocido é un orgullo para nós. Gracias a todos e sempre Compos. Aí. A quen sabe. Aí. Felicitaremos a Antonio polo fútbol do Compos ou non? Sí, agora cando dixo do Compos mordíme a lingua. Xa. Pero, igual non pasará, se non suben este ano, suben un pouco, Sí.
Bueno, va. Nada, non sei se te contei, sabías que o excelentísimo reitor da Universidade de Santiago é un gran porteiro de fútbol sala? Non me contaches. Ele igual non se acorda, pero tiñamos os dous máis pelo e un gran toque de balón. Pero, bueno, ainda así non lle marcaba unha. Na liga da universidade, sí, unha maravilla. Pero, bueno, continuamos. Imos, falando de fútbol, imos falar dos árbitros. Anda, carai. Abrimos unha ventana. Soriano Aladrén. Quen lle poñía os nombres aos árbitros? Japón, Sevilla. Arcediano, Monestillo. Eso non son pais. Eso non é querer yo un fillo. Urizar Azpitarte. Manolo, joder, xa está. Pero, bueno, imos alá, imos co premio ao mellor adestrador máis destacado ou adestradora do ano 2020. É para Antonio Barros Senín. Entrega o premio Cristina Capelán da Deputación da Coruña e recolle Antonio Barros Senín. Boa tarde. Agradecemento ao Concello, á Corporación, á Concelleira de Deportes por este premio, un premio que eu sempre penso que é moi complicado porque é moi difícil valorar quen é o mellor adestrador se é que eso existe en algún caso, moito máis nunha cidade como Compostela coa cantidade de adestradores tan bons en tantas disciplinas que hai. De aí que, bueno, a miña sorpresa cando se me comunicou esta boa nova, pois foi enorme. Bueno, nun deporte de equipo como é o baloncesto, o adestrador é unha peza máis. Non quero esquecer a toda a xente, grazas a que, bueno, estou agora eu aquí recollendo isto, a toda a xente de Fundación Fedesa, de Rosalía, ao resto do corpo técnico, as miñas xogadoras, a delegada, todas as nenas da canteira que tan importantes son, bueno, que sin toda esa xente, os nosos iareiros, que este ano votamos moito de menos, como seguro que ocurre en todas as disciplinas deportivas, e non quero esquecelos. Entón, bueno, sin o seu apoio e o seu sustento, isto non sería posible. De verdade que é un premio que eu valoro moitísimo e, repito, o meu agradecemento e que vaya todo moi ben e que podamos vernos todavía en mellores circunstancias noutras ocasións. Moitas grazas. Xa están os de Ferrol pedíndome, home. Tempo agora pro premio o árbitro ou árbitra suizo ou suiza máis destacado deste ano 2020. E o premio deste ano é para Iris Díaz Feijóo.
Entrega o premio Mar Lorenzo, vicerreitora de Igualdade, Cultura e Servizos, e recolle o premio Iris Díaz Feijóo. Que dixo? Mi nombre te gusta como árbitro. Sí, o apellido xa non tanto, pero... El primero ou el segundo. Eso falamos despois. Vale. Bueno, creo que estou un pouco nerviosa. Nunca, que me coñece non sabe que cóstame falar en público, pero só podo decir graciñas ao baloncesto, porque é a miña pasión desde que teño uso de razón. Tanto xogando, como arbitrando, como analizando. Eu nunca me puse en límites, porque é o que digo, é a miña pasión, e o meu obxectivo sempre é evolucionar e mellorar como persoa profesionalmente, semana a semana. Nunca pensei que podería chegar a arbitrar as categorías nas que estou arbitrando hoxe, na FEF, como moitos dos meus compañeros en Santiago, e menos que me recoñecerían a miña pasión, ao meu esforzo e ao meu traballo. Por iso quero dar as gracias ao Concello, en concreto ao Deportes, por facer esta gala, e por recoñecer o talento dos deportistas santiagueses, e no meu caso por creer que podía ter este recoñecemento e finalmente ser galardonada este ano. Pois, para rematar, quería dar gracias a quen confiou en mí, a Comité de Árbitros galego e santiagués, os meus compañeiros de batallas, por así decilo, Martín, Pachu, Jaime, que, bueno, día a día aprendo deles, e, por que non decilo, tamén doulle un pouco a vara. Agradecer tamén as oficiais de mesa, que é un labor menos visible no arbitraxe, pero creo que é moi importante para nós, porque, ao final, o noso objetivo é que o partido vaya no meu funcionamento, e sen elas non podería ser posible. Gracias a Judith, a Ivette, a Chus, porque me ensinaron moito. E gracias a Jacobo Rial, porque cando foi ao Campeonato de España, el axudoume, dirixiume, díxome que podía facer para mellorar e para acadar o miño obxectivo. E, por último, non quería marchar, a xente me conoce sin decir, pois, gracias a Pachu e a xente que está moi preto de min, por apoiarme e rexeitar de maneira absoluta algunhas situacións que tiven que vivir que non son dignas desta sociedade, pero tampouco o deporte, porque o deporte non integra esos valores, e eu creo que é importante mencionalo. Gracias ás mulleres que puxeron a patiña, que polo seu valor, por seu traballo e porque o merecen están arriba, como pode ser Yasmina, Espe Mendoza, Paula, Laura Piñeiro, que son referentes para nós como mulleres en entrar nun mundo que o mellor é máis de homes na actualidade, pero será de todos. Moitas gracias e... Moi ben o discurso, non? Oh, maravilla. Moi ben, iso que dicía que lle costaba falar en público, pero quitamos os sombreiros. Moi ben. Víase que tiñas ganas de falar. É moi ben, gusta o teu nome, e vexo que o teu discurso é máis do apelido Díaz que do de Feijóo. Sí, señor. É máis, isto non é nin facer chiste, nin facer broma, é algo que é unha denuncia. Ti escoitas un carrusel, unha emisión deportiva dun sábado, un domingo pola tarde, e a caña que lle meten aos árbitros non é normal.
Xente que debería estar narrando un partido e dicindo boa xogada, mala xogada, bo planteamento, o árbitro está facendo o seu traballo e tal. Pero eu teño oído cousas como que malo é este árbitro. Oye, pero vamos a ver, un respeto. É o seu traballo. O sea, non dis, os 11 xogadores dun equipo non dis que malo é fulano. Non o dis. Non, de verdade, perdonade que me poña así ahora, pero que me dá moita rabia. Dá moita rabia. Xa bastante teñen cos nombres que lle poñen. Pois deixadeos estar, joder. Me cago en tal. Que malo estar... Oye, perdona. Se a ti alguén entra ahora en directo en antena e che di, oye, que malo eres como retransmisor, non lle iba a gustar, non? Claro, entonces é algo que, de verdade, noraboa polo discurso e tal, gustaríame que falases do teu mozo ou da tua moza máis directamente, dirías, a xente que está ao meu lado, non te atreveches a decir a miña pareja? Non, é broma, joder, é unha tontería. Bueno, pois nada, levamos un ano, que ano levamos, Que ano levamos, é o ano que levamos. E a semana que leva Bugallo cos presupuestos non llo deseo a ninguén. Non llo deseo a ninguén. Xa llo dixo Goretti un día. Dixo, Bugallo, o llanero solitario, vas a quedarte solo. E nada, marcharon chos do bloque, máis os de Compostela aberta. Puñeteros nacionalistas, me cago en Dios. Nada. Depois, o PP aí parece que tal, pero facendo símil deportivo non xogaron en equipo. Dixo Brunete, veña, vamos, chavales. No, nada, bueno, eu que sei. Ao final, pois converteuse nun dos deportes por excelencia este ano. Moción de censura, moción de confianza, ella. Tácata. Dios, vaya niño levamos, de verdade que sí, un ano, pero bueno, eu que sei, eu falo con confianza con Bugallo, porque, ainda que non somos amigos, a mí non me importaría ser. Eu a xente que me cae ben, digo, non teño problema. Eu as cousas que, dame igual, as cousas que fago, que ainda que non gusta a xente, eu digo mismo. O de Rocito, eu vino todo outro día. Que cojones. Claro que sí, é unha lástima que algo tan duro e tan esencial na nosa sociedade se trate nun programa como se fora La Isla de las Tentaciones. Pero bueno, eu digo as cousas con confianza, as cousas hai que dicilas. Levamos un ano moi malo dicíndonos de todo, todo a través de conferencias. Eu nunca tanto falei con miña nai, me home. Collía o teléfono e tal, miraba, chamada entrante, mamá, pero despois mamá, miñas irmán. Cheguei a falar con xente que non conocía de nada. Pero xa está ben de tantas conferencias, nunca falamos tanto, de verdad. Xa está, non hai que falar todos os días. Que tal estás? Como vou estar confinado, joder? Que queres? De verdad, bueno, que fixestes hoxe? Bueno, eso xa é o peor. Inventaba as cousas. Joder, pois mira, un día dixen, fun a Madrid, ai, sí, que tal? Non poden ir a Madrid que non se pode salir da casa. Ai, claro, xa non me acordaba. Sí. Aparte, os deportes todos que naceron durante a pandemia. Os deportes. Eu tiña unha morea de areia nun sitio e todo o día se levaba para outro lado. Iba co carretillo, cargaba, levaba e ao día seguinte volvía a pasar dese sitio para outro lado. Deportes, nunca tantos biscoitos fixen na miña vida. Veña a facer pasteles. Hasta que un día dixo a muller, bueno, xa está, acabouse. Gracias, cariño. A partir de mañán facemos pan. Mirar tutoriales en YouTube, de facer cousas, xa está, por favor. Eu quería facer algo de deporte na casa, bueno, típico, non? Que miras eses tutoriais e tal, miras exercicios así para facer un solo e tal, porque, bueno, xa do outro xa nada. Entón, un día, este rollo, calentamiento, pimba, traca, conocín músculos que non sabía que existían. Un día puxome así a facer así, non sabes, este rollo do tal. E pasa unha vella polo camiño e dime, Dios, que ben che quedaba o desbrozador aí no medio. Xa mata dun pallado dun tiro. Claro. Nada, bueno, pois son as cousas que se fixaron durante a pandemia. Eu non sei o que fixestes vos, supoño que un pouquiño como a todos, non? Tolear de todo, Dios. Pero bueno, como dixo o ministro italiano, parece que está pasando isto xa. Parece que está pasando, non? Eu que sei. Ao final hai que acabar ríndose de todo. Eu sei que é complicado, pero o galego intenta buscar o lado bo ás cousas. Eu polo menos, non? É o que vos contaba ano pasado, non? Ese galego que vai ao hospital visitar a outro non lle pregunta que tal estás. Dille, sabes quen está morrendo tamén? Claro. É así, é moito. Nada, depois o deporte caseiro, bueno, tal. As máscaras. A máscara deu para quedar, A máscara veño moi ben aos futbolistas. Este rollo van os futbolistas que tapa a boca para falar, sabes? Que dirán?
Que dirán? Que se dirán entre eles? Eu penso que cando comen callos tapan así a boca. Entón, a máscara ven moi ben, ou pos ciclistas ven moi ben, porque eu trago mosquitos, eu chego á casa, de verdad, e antes de ducharme, collo un bote destos de ZZ, os que non morreron matos. Non, de verdad, é increíble. Bueno, e nada, pois eso, que máis cousas? As fases da desescalada. Pobriños rapaces que cando as teñan que estudiar dentro de 20 anos. As fases da desescalada da pandemia en España. É peor que as fases da segunda vez máis da terceira. Onte estive vendo un xogo, un maravilloso programa, de verdade, recomendovolo a todos, é do melloriño que se fai na nosa televisión. Iba a dicir, mira que se fan cousas boas, pero, bueno, no, tampouco tanto. Tampouco tanto, non. Tampouco tanto, é unha lástima. Témola aí para... Era como a nai do rei, estaba aí un pouco porque tiña que estar. Vin un xogo, e Gustavo Varela explicou perfectamente como van ser os grupos que van nacer despois desta primeira fase. O grupo que xogan por ascender, outros que xogan por tal, outros que xogan por non quedar na casa e di, vou xogar. Eu non entendi nada. Non entendi, eu só sei que o Deportivo con ganar chegalle. É que perda... É que perda outro. É que perda outro. Saquei unha foto, para igual, non, íbamos a aburrir con rollos de tal, ou unionistas, ou non sei que, unha merda todo. Aparte, este ano foi curioso o grupo da segunda B, porque meu pai, isto non é broma, meu pai é de Salamanca, de Guijuelo, e este ano no grupo deportivo estaban unionistas de Salamanca, Salamanca e Guijuelo, manda carai. E non podemos ir ningún día a ver o fútbol. Na casa. Todo na TVG. Todo na TVG, claro. Menos mal, claro. E nada, que máis contarvos? Bueno, pois que eso, que esperemos que veñan tempos mellores, eu que sei, eso, novos deportes que naceron, todas esas caralladas. Bueno, dame pena un pouquiño tamén o do Obra, joder. Mateo, cago na leche. Vai haber que quitar o último minuto de cada partido. A última décima. Claro, este é un pouco como o peaje, non sabes que agora quitaron o peaje de volta, é gratis. Entón eu digo a xente, pois non faga a ida. Así sale gratis todo. Non vayas de ida, despois a volta xa non che cobra, gratis. Sí, señor. Bueno, estamos aí, está aí Néstor aí currando duro. Bueno, non sei, ánimo, forza. Eu sou un gran aficionado do Obradoiro, algo máis do futsal, pero bueno, eu a perna, eu son como a Messi, a perna non me para quieta, pero bueno, ánimo. Despois farei publicidade na última intervención, farei publicidade, pero xa empezo agora, este ano vai haber unha gran película, estrenarán agora pronto, un dos protas é o baloncesto, un dos protagonistas, é desa película. Sale Touriñán, e o nome de Touriñán na peli é Sabonis. Eso, para quen lle gusta o baloncesto, di, caracho. E nada, eso. Bueno, pois eso, o Obradoiro, o outro Obradoiro, a plaza, como está, alcalde? O outro día pasei por aí e dixe, aquí está a erva para ensilar xa, Aquí veño coa desbrozadora da vella e poñome as botas. Bueno, nada, peregrinos, este ano hai poucos. Estáse máis tranquilo, pero claro, o carallo é esa pata fundamental tanto no deporte como na vida social compostelana e do resto de Galicia, do país, que é os bares. Para min, algo fundamental no deporte é o bar. Se non hai un bar antes, para encherse despois se ganas ou se perdes. Se non hai un bar, entonces claro, a min tócame tamén de cerca, sin bares non hai deporte, non hai... É como a Guardia Civil, se non hai Guardia Civil non hai partido de regional. O sea que, entonces, claro, ánimo para todos os que vivimos moito o bar e vivimos moito o deporte, o bar o de beber, non o outro. O outro xa falaremos un día do outro bar, porque había que instalar un bar no Parlamento. Sí, que últimamente están así moi berróns todos e tal. O sea, vete al médico. Pero vamos, un tipo falando de problemas mentais, de saúde e tal, e outro dille, vete al médico. Eu cortaba, paraba aí un momento, hai que poñelo bar. Poñelo bar, e tal, repites o que dixeches. Bumba, e ca botella. Ca botella. Xa nin icepan, nin izacepan. Nada, botella. Pero bueno, nada, continuamos porque senón é moita hora e claro, igual nos poñen despois a película esta de Nicolas Cage. Toque de queda. Nicolas Cage non velo nin pintura. Vamos alá, seguimos, veña. Imos agora co terceiro bloque, o de deportistas, e comezamos co deporte adaptado deste ano 2020.
O premio mellor deportista na categoría de deporte adaptado 2020 é para Jonathan Barral Otero. Entrega o premio Goretti San Martín do Grupo Municipal BNG e recolle o premio Jonathan Barral Otero. Darlle as grazas ao Concello e ao xurado por pensar que eu era digno de recibir este premio. Darlle as grazas tamén a toda a xente do Centro Ecuestre Pinteño, o meu adestrador Xesús, que está hoxe aquí comigo, por cuidar de Bámbola todos eses meses nos que nos non podemos ir a adestrar, por deixala nas mellores condicións posibles para recuperar unha tempada difícil, esta que ven non ten pinta de ser moito mellor. Dende aquí mandar unha aperta moi forte, un ánimo a todos eses xinetes e amazonas que están sufrindo ca rinoneumonitis, moita forza. E tamén un agradecemento moi especial a todos os que en algún momento me botaron un cable en calquera adestramento, en calquera competición, a miña familia, por estar aí, por estes 20 pico anos de competición e porque veñan outros tantos. Moitas grazas. E continuamos co premio a mellor deportista feminina, categoría base 2020. Este ano a galardoada é Ainhoa Gontán Iglesias. Entrega o premio María Esther Pedrosa, concelleira de Deportes, e recolle o premio Ainhoa Gontán Iglesias. Un forte aplauso para ela. Dar as gracias ao Concello de Santiago e á concelleira de Deportes, Esther Pedrosa. Tamén darlle as gracias ao meu entrenador Pablo Leis por axudarme día a día nos adestramentos e facer que mellore. Tamén ao meu entrenador de natación, José Río Seco, que tamén axúdame tanto técnicamente como físicamente. O triatlón é un deporte moi difícil porque ao haber tres disciplinas, pois tes que estar centrada nos tres. Eso. Non dixeche nada de teus pais, ai, mamá. É igual, digo eu despois. Non pasa nada. Sabes que agora os do Ortoño tamén facemos triatlón? Sacaronnos a línea de bus a P2 e madre querida. Como está eso, tamén? Falamos despois de todo, porque... Dixo, a ver se ven Miñones, pero dixo, no, se vai Federico, non creo que vai a Miñones. Bueno, seguimos. Sigo eu.
Imos agora co deportista masculino da categoría base 2020. E o premio mellor deportista masculino categoría base 2020 é para Ismael Navaza Eiras. Entrega o premio Marta Lois do Grupo Municipal Compostela Aberta e recolle o premio o propio Ismael Navazas. Moitas gracias a todos os que consideraron que este premio debería de ser para min e tamén compartilo con todos os deportistas e decirles que traballen día a día para conseguir todo o que se propoñan. E, por último, agradecer tamén ao meu club, o Club Deportivo Ximnasia Rítmica Compostela, as miñas entrenadoras, compañeiras, familia, amigos e o Concello de Santiago, porque gracias a vos ahora estou aquí. E continuamos co premio ao mellor deportista masculino de 2020. O gañador este ano é Roberto Vieiro Pérez. Entrega o premio Evaristo Ben do Grupo Municipal do Partido Popular e recolle Concepción Pérez, nai de Roberto. Dentro vídeo. Hola a todos. Antes de nada decir que siento no poder estar en esta gala presencialmente, en la que se me da el premio a Mejor Deportista de Santiago 2020 de chicos. La verdad que me hacía mucha ilusión ir, pero bueno, no puedo. Me alegra que el Concello de Santiago apoye esta iniciativa, ya que es importante que se valore y se haga ver, ¿no? Pues tanto lo que hay detrás del deporte, tanto el atleta, el entrenador, organización, etcétera, ¿no? Para mí, el deporte, el atletismo en mi caso es individual, pero hay un equipo detrás, ¿no? En el sentido que tú solo no llegarías a donde estás o por lo menos has necesitado a gente. Aparte de amigos y familiares, pues me gustaría nombrar a mis entrenadores. A lo largo de mi carrera deportiva pues tuve tres. El primero fue Pardal, de Atletismo Cuntis, con el que empecé mi inicio en la marcha atlética. El que tengo actualmente en Barcelona se llama Valentín Masana, con el que estoy entrenando actualmente, y también nombrar a Joao Fernández, que es director técnico del Club Atletismo Santiago y me ayudó mucho en mi etapa en Santiago, tanto a nivel deportivo como sobre todo personal, de crecimiento personal. También me gustaría hacer mención a Alfonso López Menduiña, que es el presidente del Club Atletismo Santiago y que está haciendo un esfuerzo por llevar a este club a una división de prestigio nacional, ¿no? La verdad que ya se han conseguido muchas cosas en el ámbito del atletismo a nivel de Santiago. Por ejemplo, cada vez hay más niños, tanto a nivel federado, puedes ir a la pista. Hace unos años o dos, cuando no había esto del COVID, y veías la pista llena de niños haciendo marcha, corriendo, haciendo lanzamientos, etcétera. Y eso hace unos 10-15 años pues no se veía. Me gustaría agradecer a la organización, como ya he dicho, felicitar al resto de premiados. Me ha comentado mi padre que su entrenador está premiado,
Es mi tocayo, Roberto Peña María. Felicidades, fuiste entrenador de karate y que quiere mandarte un abrazo. Y gracias a la organización, y en unas semanitas ya nos vemos en Santiago corriendo, haciendo marcha o lo que sea. Muchas gracias y un saludo. Grandes discursos, Sí, está mostrando. maravilla, No, tiña ganas de falar, Roberto, falador. Sí. Claro. No, seguro que eu ten que ser simpática a túa relación con el. Cando che di, mamá, me voy de marcha. E ti pasa para casa que vou todo. Que non, mamá, vou entrenar. No, sí, a mí recórdame cando Villaray corría detrás de Villa así de pequena, tal que Villa ca zapatilla. Claro, imagino a Roberto correndo diante da súa nai, así. E ti, ainda me vacinas, cabrón. No, mamá, estou entrenando. Pero bueno, continuamos con deportista Estrella. femenina. Sí. Vamos alá. O premio a deportista femenina deste ano 2020. Pois o galardón neste caso é para Estrella López Xérif. Tenemos un vídeo. Buenas tardes a todos y a todas. Lo primero decir que siento mucho no poder estar allí con el resto de premiados. Ahora mismo me encuentro en casa por haber sido positivo en COVID-19 y bueno, espero que si estáis viendo este vídeo sea porque estoy viajando a Georgia a un gran slam que es muy importante para mí. Que por otra parte quería agradecer a todos los que habéis hecho posible que se organice este acto, al Ayuntamiento de Santiago, al Departamento de Deportes, a la organización. Creo que es muy importante en estos momentos tan difíciles que estamos pasando, ¿no? Como deportistas, como personas, y son actos que, bueno, que alegran el alma, ¿no? Bueno, a mí por lo menos me alegra. Creo que también son muy importantes para dar el reconocimiento que se merece el deporte en Santiago y en concreto a los deportistas reconocer nuestro esfuerzo del día a día. También quería dar mi más sincera enhorabuena al resto de premiados y dar un mensaje de apoyo y de ánimo a todos los clubs de todos los deportes de Santiago. Juntos somos más fuerte, forte co deporte. E xa entramos na fase final. Entramos na fase final, efectivamente, a partir do domingo. Non quero eu. Entramos aí na fase final, a ver quen se enfronta a quen. E, bueno, claro, o que falábamos antes, non? O que falábamos antes dos bares, das nosas tabernas de toda a vida. Por favor, a Catedral de Santiago é moi bonita, pero o templo por excelencia galego é unha taberna. Unha taberna, así, unha casa de pedra con un letrero de Coca-Cola, pon Casa Maruja. E entras, está unha señora detrás da barra, con un mandilón así estilo mucha e nucha, e tal, as uñas cheas de merda, que cando colle a palovita de viño blanco, a taza cheja clarete, porque mete a uña dentro. Pero claro, de clarete pasa a tinto, porque os que están por fora teñen máis merda que ela, e collen así tamén, meten o dedo. É un pouco o proceso de selección natural do viño galego, é así. Blanco, clarete, tal... uñas veñen de sachar as patacas, é o que hai. E bébelo, carallo, non podo decir que non, porque a vella é tremenda. A vella é destas vellas que, desde que hai Decathlon, anda sempre co polar de Quechua. Faga frío ou non. En 30 de xullo, 40 graus, a vella co polar. Dixo, fuga a Santiago, compralo, agora teño que desquitalo. A vella non se sabe se é unha vella, se é un home, se é unha muller, se é falete, porque ela fala así, non entende moi ben. É tremenda. Por fora están os 4 paisanos de sempre. Están o que todo lo sabe, todo lo entiende. O que estuvo traballando en Nova York, non sei que, o que ten un fillo bravo de Isabel Pantoja, por iso é bravo, porque é del. Pero non é Paquirrín, Non, Paquirrín o pai é galego, sabedes quen é, non?
Por que pensabades que Pantoja viña tanto ao lugar? Sí, hombre, non é galloso, ni Manuel de Andrade que podía ser polo tamaño, pero non. O pai de Paquirrín, sabedes quen é? É o Xabarín Clugo, Son Clavados. Son Clavados, vos nunca fostes a unha pinchada de como se chama, bueno, hombre, de Paquirrín, claro, é que claro, a xente está mamada e non nos coita, pero o tipo realmente fai claro, pero é así, está o que todo sabe, todo lo entende, que emigrou aquí, que traballou na muralla china, prácticamente a fixo el toda, o que foi á selva, casi o come un león, e o do lado di, lástima, me cago en tal. O do lado non di nada, solo é para decirle a outro, se foras tomar polo cu. Despois está o terceiro, hai un terceiro que di que sí a todo, sí, menos cando lle din, Evaristo, pagas ti esta volta? No. E pois hai un cuarto ali en discordia que non sabe se está dormindo, se está borracho ou se atraja perras, que é Manolo de Xaniño, de Ordes. Quedou ali dormindo e ali quedou. E tal, e así é unha taberna galega, eu creíme nelas, eu creíme nunha taberna, eu hasta hai pouco non sabía contar hasta 10. Eu contaba as 3, 4, 5, 6, 7, sota, cabalo e rei. No, claro, é o que vives deso, e nas tabernas, e na taberna bebías o que había na taberna, non había Fantas e Coca-Cola, había cerveza, viño, caña e coñá. E con 7 anos chegabas á casa así. E dicía tu nai, vai, ti pareceche normal como ves? Non, mamá, non me parece normal que co que eu bebín a carona da vella non me puxera ni unha tapa. Opa, levabas golpes, claro, e bebías, de pequeno bebías. Sei que non é pedagóxico, pero bebíamos. Porque aparte chegabas á casa, estabas mal, e tu nai que che daba po estómago. Ginebra. Sí. Doíache unha moa, caña ou coñá. E viñache co algodón. E dicía, non, mamá, o algodón engaña, deixo estar. Damo coñá solo. Era así, era a nosa xuventude, pero bueno, nós criámonos así nas tabernas, eu criei malí en Mazaricos, nunha taberna, bueno, hombre, eu acórdome cando pasou por primeira vez a volta a Galicia por aí por Mazaricos, anda carallo, pensas que salimos á porta, vímoslo todos na televisión, os ciclistas pasando por diante do bar e nós dentro, mirando para a televisión, cago de anda carallo, e nunca pasa nada, e pa un día que pasa algo, é así, as tabernas son así, non? Había a bebida do tempo toda. Porque era mellor que beberas alcohol a que beberas algo frío, matábante na casa. Non ves que che pode dar un corte de digestión? Zumbábanche na casa, claro, empezaron a vir aquelas neveras pequenas de piso de estudiante aquí de Santiago, non sabes, esas estilo R2D2. Así que abría a nevera e había 4 iogures naturales caducados. Había un bote de insulina porque a vella era diabética. Había ao lado unha botella de caña de ervas porque era diabética, pero non era gilipollas. Ao lado un par de brajas, porque dicía, para que vou cambiar arriba, xa me cambia aquí. Unha pota de sopa de 7 días. Sabías que tiña 7 días porque tirabas pola asa e viña a pota toda. Colla aquela nevera chicote e fai pesadilla en la cocina 2 anos, pero tamén colla a vella a chicote e fai bistés 4. Sí, bueno, bistés, quero dicir, non había tapas tamén, daquela había aqueles cacahuetes ciscados por riba da barra. A vella metía a man así nun saco e ciscabos como a guardiola dando indicacións. Un día chegou cunha fuente de bistés. Comed aí que son do noso porco que matamos hai 2 anos. Diz que me cago como estará. Pero bueno, non lle podía decir que non, que a vella non había Dios que a jodera, claro. Entón vai Belarmino, colle un bistés e cae o chan. O chancho de Serrín. Nese momento naceu a milanesa. Xa te digo, son cousas que vivimos nós, maravillosos, os váteres, aqueles váteres das tabernas, que era unha porta na máis, os sitios para poñer os pés, e tal, o baño checo, non? Checo, que salpicaba todo, puñeste perdido. Bueno, era genial, a vella non había Dios que a jodera, tiña retranca para todo, chegaba o típico madrileño, non? Que chega aquí a Santiago, hola, que pasa, como estás? E a vella non entendía que dixo. Bueno, mira, ¿tienes algo para picar? O qué? Si tienes algo para picar, e dilla a vella un día, ves esa porta de aí? Ábrela e ves un tractor de leña, va a estar picando nela toda a tarde. A vella era criminal, e Dios. Eu creíme nese ambiente, claro, foi un pouco a miña primeira universidade, e estou moi contento, por esos bares, joder, hai que facer un monumento, hai que facer, o Museo do Pobo Galego tiña que ser un bar xa. Xa se acerca tamén, hai días que como vas así a media tarde, pero aí tiña que ser un bar. E nada, eu, de verdad, pensando un pouco no primeiro sketch tal do ciclista, do pro, a que reconocedes moita xente así? Ese pro que nunca andou na bici na súa vida, pero ten unha de 12.000 euros.
Madre mía. Eu dixo, mira, ao final, eso para mí non vai ser. Para mí non vai ser. Eu voume quitar deso e voume dedicar ao meu, que é o circo. Sí, voume dedicar ao circo. Sabedes, no circo, acordades aquel personaje do circo que era o forzudo? Eso é moi de antes. A xente nova da hora o forzudo, que era un calvo con bigote, e levaba o traxe que parece o culó. Así, non sabes? Ten cuidado, non te acerques moito que parece televés, isto é. O forzudo, acórdate, o forzudo, ou o luchador de lucha libre. Entón, eu voume dedicar ao meu. Que carallo, tanto andar de bicicleta e tanto... Así que voume dedicar ao meu e nada... Un momento. Nada de barritas energéticas. A barrita energética é esta, vale? Así que nada, despois, hoxe como non creo que haxa pinchos por protocolo, despois se queredes tendes un anaco de fuera, vale? Veña, nada, continuamos. Imoslle dar 2 segundos a Fede para que poña a camisa e non teñamos que asistir máis tempo a ese espectáculo. Imos rematar a gala entregando o último dos galardóns, que é o premio honorífico á trayectoria deportiva deste ano 2020. Ben, xa é outra cousa. O premio honorífico á trayectoria deportiva deste ano 2020 é para Roberto Peñamaría Basanta. Yo inicié el karate en Francia, en París. Yo vivía en París, viví 17 años en París. Estuve 5, 6, 7 años con el maestro Richard Lee, que lo traje varias veces aquí, a Santiago, de hecho. Y entonces, pues, un buen día decidí venir a España, porque tenía unos proyectos buenos de trabajo. Y entonces, pues, me traje de Francia, pues, mi aprendizaje de karate. Y yo tenía un gimnasio para mi placer únicamente y exclusivo. Tenía algunos alumnos, pero nunca como negocio. Entonces, pues transformé mi gimnasio en mi modus vivendi. Esto fue en el año 78. Y desde ahí se montó el gimnasio Caidán hasta el año 92, que estuvo funcionando casi 35, 40 años, ¿no? La historia del gimnasio Caidán es una historia muy agradable, que todo el mundo recuerda con muchísimo agrado. Incluso a veces me acuerdo del señor Bugallo, que decía que yo había ilusionado a la mayoría de toda la población santiaguesa. Pues mi vida transcurrió prácticamente desde el año 78, 82 prácticamente como un profesional del gimnasio. Entonces esto fue pues una revolución y siempre presumí además de tener los mejores alumnos de Santiago que eran prácticamente universitarios, aunque nunca hubo discriminación social ninguna. Al gimnasio Caidán iban todas las personas que querían sin discriminación ninguna, desde el más humilde hasta el más importante. Tenía un buen ambiente, muy gran ambiente el gimnasio. Y era como un poco de terapia, digamos, ¿no? Aparte de la parte física, la parte mental también se trabajó mucho en el Caidán. Mi vida, pues, puedo decir que actualmente, a mis 77 años, pues que buena parte de mi vida la ocupó siempre el karate. Karate que significa dos cosas, o el karate deportivo o el karate do. Do significa camino. Nosotros siempre hemos practicado el karate do. El karate deportivo, por supuesto, porque hay que mover a la juventud y hacerles hacer campeonatos y esas cosas, ¿no? Pero la esencia principal del gimnasio Caidán fue el karate do. O sea, el camino del karate, el camino de la vida, con sus dificultades, con sus pasiones, con sus alegrías, con sus disgustos, pero con esa confianza siempre en saberlas vencer. Y eso es lo que yo intenté hacer de todos mis alumnos durante los 45 años que yo he estado como maestro de karate en Santiago.
Pois entrega o premio o alcalde de Santiago, Xosé Antón Sánchez Bugallo, e recolle o propio Roberto Peñamaría. Porque mi discurso, mi pequeño discurso, no es un discurso actualizado, es más bien un discurso del pasado. Y como tal voy a respetar el protocolo que corresponde. Excelentísimo señor alcalde, señora doña concejala de Deportes y demás miembros de la corporación del excelentísimo Ayuntamiento de Santiago, compañeros y compañeras de fatiga, de alegrías, de éxitos y a veces de frustraciones de la colectividad deportiva de la ciudad. Quiero manifestarles el orgullo, alegría y honor que representa para mí el haber sido elegido con el fin de otorgarme esta distinción que va a significar en mi vida uno de sus más importantes acontecimientos. Deseo sinceramente dar las gracias a todas las personas y colectivos que conforman el mundo del deporte por haberse acordado de este entusiasta de las artes marciales, y lo digo humildemente, puede haber aportado a la cultura deportiva de nuestra ciudad durante los últimos 40 años. Mi intención ha sido otra, más que la de ilusionar y dar a conocer desde el principio, allá por los años 1978, las artes marciales a todos los ciudadanos amantes ya de las mismas y a aquellos que las desconocían también. Fue un proyecto ilusionante que ha ocupado una buena parte de mi vida con una casi total dedicación, y tengo que reconocer con humildad creer haberlo conseguido, siendo este mi más profundo y sincero sentimiento al haber cumplido con mi misión. Mi deseo es poder seguir ilusionando, aunque sea solamente desde la sombra, hasta no sabe cuándo, pues el tiempo apremia. Como decía Miguel Delibes, ya no queda tiempo más que para ir despidiéndose. Entre el arte marcial y en especial el Karate-Do hay una similitud, un paralelismo indudable con el Camino de Santiago, con la única diferencia de sus finitudes respectivas. Karate-Do significa literalmente el camino del karate. El Camino de Santiago, empieza en cualquier sitio, en cualquier lugar del mundo, pero acaba en la Plaza del Obradoiro, delante de nuestra mágica catedral. El Karate-Do es un camino también, pero no tiene fin, y no se sabe si en el más allá tampoco, aunque es mejor seguir ignorándolo. Pero ambos son caminos que tienen en común el mismo objetivo, el de ayudar a quienes los hacen a encontrarse con ellos mismos en un mundo tan complicado y revuelto como el que vivimos, por lo que merece la pena, sin duda alguna, recorrerlos. Muchas gracias. O señor alcalde ten que quedar. Sí? Sí, dime que sí. Pois queda. Entón sí. O señor alcalde ten que quedar. Non abandona a illa. Non temos xa tempo para moito máis. Escuitamos as palabras do alcalde antes de despedirnos. Sí? Bueno, moitas grazas, amigas e amigos, señor reitor, compañeiras e compañeiro de Corporación Municipal, presentadores, representantes dos clubes deportivos, deportistas, árbitros, entrenadores, etc. etc. Hoxe temos aquí un acto entrañable en versión reducida sobre o que suele ser habitual
Habitualmente en este acto participamos máis de 200 personas e este ano, polas limitacións de aforo, apenas estamos 50. Pero o feito de que seamos menos persoas asistentes a este acto non lle quita nin un ápice da súa importancia e do protagonismo que lle corresponde ao mundo do deporte. Falouse aquí, en todas as intervencións, de un ano extraño, excepcional, extraordinario, con moitas características. Ningún de nós pensaba que viviríamos un ano como este, nin que isto duraría un ano e aínda seguiría. Cando empezou esta pandemia, un pouco incluso antes de empezar, todos asociábamos un escenario como este con películas de ciencia ficción, películas de terror, con cousas que podíamos ler en unha novela, pero que non iban a suceder na vida real. E desde o primeiro momento empezamos a vernos en unha situación completamente extraña, completamente diferente de aquilo que pensábamos e con unha duración que todos nos decíamos, isto en 3 meses está, isto para o Brao xa mellorou enormemente, ven unha nova normalidade. E, bueno, tuvemos a primeira ola, a segunda ola, a terceira ola, e agora empezamos a percibir que pode haber incluso unha cuarta ola. Afortunadamente, hai que decir que, ainda que haya unha cuarta ola, según avanzan as vacunacións e, polo tanto, a protección de aqueles sectores que representan un maior risco, pensamos que as súas consecuencias serán menos graves que as olas anteriores. O que é certo é que en estes tempos todos nos tuvemos que reinventar, todos nos tuvemos que replantexar todo aquilo que pensábamos. Eu a veces comento un pouco de broma, pero é verdad. E digo, eu pensei que viña para xestionar un ano santo, o maior da nosa historia. A miña preocupación hai 18 meses eran onde íbamos meter a xente, onde íbamos aparcar os coches, e ao final, pois, todo eso cambiou completamente. Pero certo, e ese é o aspecto positivo desta cuestión, é que todos fomos quenes de adaptarnos. E, ademais, que había cambios que xa estaban vivos, que xa estaban presentes na sociedade, que en este proceso sufriron unha aceleración enorme. O tema da digitalización. O que se avanzou en este ano probablemente multiplica por 10 ou por 20 o que se avanzou nos anos anteriores. Hai moitos cambios que chegaron para quedarse. A nova normalidade, cando chegue de verdade, será bastante diferente da normalidade anterior. Pero o segundo aspecto, para min, o máis salientable, é o esforzo que fixo a toda a sociedade para facer frente a unhas circunstancias imprevistas, imprevisibles, difíciles e adversas. E un destes sectores, justamente, é o mundo do deporte. Lembraba o reitor esa frase, ese dito latino, de mens sana in corpore sano. Nunca tanta falta nos fixo. Nunca tanta falta nos fixo, porque, desde logo, esta situación puxo a proba a capacidade de resistencia psicolóxica, mental, e en este sentido, o deporte, o exercicio, nos facilitou unhas condicións físicas que nos permitiran reforzarnos mentalmente para facer frente a esta situación. Eu, cando vou aos partidos, por exemplo, do Compostela ou do Obradoiro, e vexo esa caldeira de Sar antes abarrotada de xente, e agora na que distinguimos perfectamente as voces. Por exemplo, Iris, cando alguén critica o árbitro e di árbitro, non sei que, antes non se oía, porque quedaba no medio do barullo. Ora se oye e se sabe quen dixo a frase. Ademais, se identifica a voz perfectamente. Bueno, é unha situación completamente novedosa, pero é importante que nesta situación tan difícil, tan adversa, que nos plantexa tal nivel de exigencia, somos capaces de resistir, de sobrevivir, de adaptarnos a esas condicións, de sacar valores que ao mellor nós mesmos desconocíamos que teñamos. Eu estou certo de que isto pasará e de que a sociedade, os clubes deportivos
mellorará un pouco con relación a que era antes da pandemia e aprenderemos todos moitísimas cousas e será máis forte que antes. É certo, e esa é a parte que a mí máis me preocupa, que unha crisis como esta, hai sectores que xustamente eran os que estaban nunha posición máis débil, que son os que máis sufren e os que máis dificultades teñen para non quedarse atrás e para coller o seu rumbo, o seu camiño. En calquer caso, eu estou convencido que isto superaremos e o superaremos ben. E simplemente quero dar as grazas e rematar dando as grazas a todos. Os clubes deportivos polo esforzo que están a facer é un escenario tan complicado, tan difícil, tamén desde o punto de vista económico, os patrocinadores que manteñen os seus patrocinios, en moitos casos con empresas que están pasando tamén auténticas dificultades eles mesmos para a súa propia supervivencia, os deportistas, os profesionales, o mundo dos bares, tamén, Federico, que van a sobrevivir. O que pasa é que a veces costa velo, porque efectivamente a duración desta crisis pon a prova a nosa capacidade de resistencia. Pero, bueno, eu creo que temos forza, que temos capacidade, que temos enerxía para superar esta situación e para salir máis fortes e millores do que éramos antes. E en gran medida eso o debemos a todos vos e a persoas como vos que son as que o fan posible. Por a miña parte, máis nada, moitos parabéns a todos os homenaxeados. Roberto, 40 anos, xa, 40 anos. El foi o primeiro entrenador deportivo da policía local. O digo polos que estades aí, que algún non estaba na policía daquela. E foi Roberto, precisamente, o primeiro. Parabéns a todas e a todos. Moitas grazas a todas e a todos. Ti eres moito máis pro que a min, pero bueno. Pois agradecer finalmente as palabras do alcalde, do señor Bugallo. Un placer volver a repetir escenario, compartilo contigo, Fede, como a sempre. Grazas a quen pensou en nós pois, para facer boa tarde un poquinho máis amena. Dende aquí pedir un aplauso colectivo para todos os galardoados. Parabéns a todos. Potito, un placer. E a última palabra para Fede. Non me digas eso. A última, a responsabilidade. Non a derradeira. Nada, eso, simplemente agradecer que contásedes con nós, porque, bueno, que contades comigo, pois está ben, pero poder compartir escenario con Lorena é maravilloso. Moitísimas grazas. E o 9 de abril estrease Cuñados. Hai que ir ao cine. Alcalde, hai que mirar que abran o aforo, pero xa, porque as películas fanse para ver. Sí, entonces é broma, é unha peli na que hai pulpo, viño, baloncesto, non lle vexo fisuras por ningún sitio. Así que, a comedia temos algo falta de rir. Nada, moitísimas grazas por vir, e ata o ano que ven, a ver se repetiremos, que nós somos repetidores. Sempre, sempre. Un placer. Veña, un placer. Chao.